los placeres somos, no sé, aunque somos duareale, somos lo mismo que vos, somos lo mismo. Chegou o día de celebrar que a nosa compañera Iria gañou o concurso Busca ese talento, que mereceu este premio pola súa creatividade e imaginación o deseñar a talento. Si hai alguén neste planeta que teña talento e creatividade no ADN, son as rapazas e os rapaces. Temos moitos talentos que son todos os nenos, as nenas, os mestres, as mestras e todas aquelas persoas que forman parte da nosa comunidade educativa. Estou super ilusionada de que o meu debuxo saia nun conto da mesmísima Ledicia Costas, unha das escritoras que leo pola noite. Sabedes que pasa? Que o que non se di non existe, o que non se conta non pasa. E pasa que a min un día me chamaron por teléfono, me mandaron unha foto deste personaxe debuxado por Iria e me propuxeron escribir o conto. E vamos, por suposto non tardei nin 3 segundos en dicir que sí, porque nestas aventuras hai que embarcarse. As do mare é todo o que o mar quita, todo o que o mar deixa. Elas empezaron a cantar, e o Manolo, ai, o Manolo dun lado a outro, empezou a levarlle o ritmo ali, e pensando canto faltaría para salir dali e poder cantar e poder bailar, ai, o traballo, como esclaviza as veces. Ai, elas seguiron cantando e seguiron bailando.